Sabendo, como sabemos, a necesidade de aparcamentos que teñen as vilas medias do tipo de Ribadeo, que tendo en conta que en Ribadeo nos últimos anos pois o Concello foi facéndose a través da autorización dos seus propietarios con algúns aparcamentos en precario, que non veñen ser outra cousa que solares que están sin construir, pois porque non o queren facer aínda os seus propietarios ou porque o plan de ordenación municipal non o permite de momento, non? Por lo tanto, agora damos un novo paso e o Concello de Ribadeo pois negociou con varios propietarios destes aparcamentos, destes solares, e vamos a conseguir, ou conseguimos recentemente, hai poucos días, pois aproximadamente unhas 400 novas plazas de aparcamento en tres lugares, na rúa Lazurtegui, cerca da rúa Lazurtegui, con unhos 60, un aparcamento para unhos 60 turismos, na rúa Recarei para unhos 40 turismos, e logo despois na traseira da Avenida de Galicia, un aparcamento moi grande cerca do que é a rotonda do xardín, desta rotonda que fixemos hai poucas semanas, que vai a contemplar unha superficie por unha capacidade de aproximadamente 280-290 vehículos, e incluso unha novedade que neste aparcamento en precario pois vamos poder habilitar unha zona para camións, que era unha demanda que tiñamos de moitos camioneiros que tiñan problemas, tiñan dificultades para aparcar as cabezas tractoras ou incluso remolques moitas veces en sitios do propio casco urbano de Ribadeo. Son aparcamentos en precario, non son definitivos, dado que unha vez que se aprobe o plan xeral de ordenación municipal, quizáis eso se poida ou se vaya a construir, pero entre tanto os propietarios non lo ceden, nós temos o deber de conservalo e de mantelo en perfecto estado, e vamos dar un servicio importante para que moitos veciños que incluso agora nestes días de festas da patrona de Ribadeo xa poden inaugurar de alguna maneira, non? Xa os poden usar. E ademais seguimos estudiando algunhas novas ubicacións que todavía están pendentes de que se executen por parte da Brigada Municipal de Obras, de darlles unha capa de zahorra, de compactación, para que non haxa demasiada lama e para que poidan os usuarios pois aparcar.